Luís Menor presentou esta mañá 1.600 avais de afiliados en apoio á súa candidatura á presidencia do Partido Popular de Ourense cara ao 19 Congreso Provincial Extraordinario que se vai celebrar o vindeiro 13 de xullo no Pazo dos Deportes Paco Paz. Menor síntese apoiado pola militancia ao ser a súa a única candidatura. Non deixa de ser unha mostra de unidade do partido que aúna as diferentes sensibilidades en torno a unha persoa, e para esta persoa, neste caso de ser eu, evidentemente sería tamén unha forza obviamente importante e un consenso importante. Ter o consenso dos compañeros é a primeira base para tratar de ser creíbles na sociedade, para tratar de ser unha ferramenta. Entón, por tanto, sería unha mostra de unidade e unha mostra de fortaleza por parte do candidato. Unha vez ratificada a precandidatura pola comisión organizadora, Luís Menor poderá iniciar o vindeiro 22 de xuño e ata o 3 de xullo a campaña electoral interna que, segundo avanzou, vaise desenvolver mediante encontros cos compromisarios en cada unha das comarcas da provincia. Noutro orden de cousas, o líder dos populares de Ourense respondía tamén ás acusacións de Gonzalo Pérez Jácome. Eu falo con todo o mundo. Eu dixenlle claramente que nas luces, dixen claramente que, mientras non se arreglen outras prioridades do Ourense, o Partido Popular non vai apoiar as luces. Non estou pedindo 10 días para min. Estou pedindo que se arreglen outras prioridades. Eu non entendo que estemos falando de luces mientras haxa funcionarios que non cobren a nómina completa. Eu non entendo que estemos falando de luces mientras haxa proveedores, 15 millóns de euros de pago a proveedores que non cobren. Eu non entendo que estemos falando de luces de Navidad cando as do ano pasado estén sin pagar. Cando tiñamos iso todo arreglado, podemos falar de luces, podemos falar de festas, podemos falar de obras, podemos falar do que sea, porque nós non nos negamos a falar con nadie. Non nos negamos a falar con nadie, pero temos as nosas prioridades, e as nosas prioridades son estas. E mientras non arregle isto, se quero 10 euros deixollos, pero non lle vou a firmar luces.